Programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Cero, ¿no? Ok, vamos. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos, gracias por estar aí, benvidos e a ver si collemos a normalidade nas últimas horas despois do apagón enerxético e informativo que sufrimos na tarde de onte e en boa noite, hasta eso das 4 da mañá, máis ou menos, que apareceu a enerxía e as comunicacións. Falaremos de todo elo cos invitados, porque lógicamente é un acontecemento inesperado, por primeira vez vivido na maioría da xente ou en todos os que estamos neste planeta e neste mundo, aquí polo menos en España, e ademais o faremos analizando a política municipal do Concello de Ogrove co portavoz do Partido Popular, con Pablo Leiva. Tamén o faremos analizando o que pasou onte, pero as repercusións, as consecuencias que ten no sector turístico para todo o sector turístico, que afecta desde o pequeno bar hasta o hotel grande que teña ou non teña, ou dispoña ou non dispoña de grupo autónomo ou electróxeno para poder funcionar con normalidade, e o faremos coa vocal do Clúster de Turismo de Galicia con Mar Rodríguez. Estaremos tamén e analizaremos esta situación, ademais da política municipal do Concello de Noia co portavoz do Partido do Bloque Nacionalista Galego, con Ricardo Suárez, que ao que lle damos a boa noite e a benvida. Señor Suárez, benvido, moitas gracias por estar aquí, e como viveu o día de onte, tanto no ámbito personal como profesional? Pois nada, primeiro de nada, moitísimas grazas polo convite, por contar hoxe comigo, un saúdo á audiencia. A verdade é que, bueno, estou hoxe aquí compartindo programa contigo, nunhas circunstancias un tanto excepcionais, non? Sen dúbida, o que aconteceu onte pois é algo que ninguén esperaba, é algo que, bueno, pois que sorprendeu e trastocou a vida de todas as persoas que vivimos na Península Ibérica, porque, bueno, eu precisamente, pois, onde estaba, eu vivo en Noia, pero traballo en Santiago de Compostela, e xustamente me estaba movendo da miña oficina a outro lugar,
me chamaban un compañeiro, non? Oye, aquí non hai luz, foixenos, oye, podes mirar a ver se é unha cuestión de toda a cidade. Eso nos dá a circunstancia de saber que obviamente non era nin desa cidade, era de toda a península, non? En ese sentido, foron momentos de incerteza e tristemente, que xeraron moitas complicacións para moitas persoas. Se caen os semáforos, se caen os trens, se cae todo, e o que pasa que todavía non nos vamos enterando. Pero eso empeza ás 12 e pico da mañán, 1 da mañán, somos xa un pouco conscientes, os que nos pilla fora en cidades, onde os semáforos xa non funcionan. As radios empezan a comunicar que hai un apagón, pero a partir da media tarde o que si ocorre que tamén hai un apagón das redes de comunicación, é dicir, das líneas telefónicas. Si, eu de feito vivín iso, non? Eu tiven podemos dicir a sorte, non, de que polo meu traballo, me desplacei do meu lugar, lugar onde realizo o meu emprego, a outro lugar, a unha sala na que había un grupo electróxeno e na que, obviamente, seguíamos tendo internet, seguíamos tendo luz, seguíamos podendo seguir traballando no noso ordenador portátil, pero, é que, a pesar diso, de que, eu nun primeiro momento sí que estiven máis, igual máis enterado, non, do que era a realidade informativa, porque moita xente, igual, desde os seus móviles, por quedarse sin batería ou por non ter cobertura, non podía acceder. Eu sí que tiven esa, digamos, entrecomillado, sorte de enterarme da realidade informativa máis a nivel de todo o Estado e demais, pero non o vivín tanto, esas consecuencias primeiras, esa sorpresa que houbo, que me imagino que houbo nas rúas e que sei que houbo nas rúas polo que me contaron. Negocios que quedaron coa persiana medio baixar e os automáticos non cerraban, claro. Pero sí que é certo que, a pesar de que eu tiña acceso a un ordenador portátil con wifi, os servidores chegou un momento, como dis, non? Aí sobre as 6:30, 7 da tarde, en que, me imagino que porque eses grupos electróxenos xa deixaron de dar abasto por algún motivo, os servidores das páxinas web cada vez era máis complicado, a pesar de ter wifi, acceder e demais. Xa non recargaba ben. Sí, que hasta ese nivel de consecuencias de que cosas que funcionaban, deixaron de ir. E eso, a pesar de estar nun lugar, como digo, con luz, electricidade, wifi e demais. Sí, pero o mundo estaba apagado. Pero, iso, por contar a anécdota ou por explicarlle á audiencia, que incluso tendo esa ferramenta, non había esa normalidade. Houbo as primeiras horas, pero despois a normalidade non existiu. Pero, realmente iso non é máis que unha anécdota, porque, realmente, alén de que hai moitas empresas, moitas industrias que algunhas, por cuestións de que non poden parar nunca, sí que están preparadas para este tipo de cuestións, pero hai moitas industrias que tiveron que parar, non, a súa produción. Que se quedaron en chasis. Calquera tenda, calquera taller mecánico, os mesmos supermercados, panaderías, pastelerías, todo o que teña un produto conxelado, se lles desconxelou. As perdas económicas foron importantes, pero a mí eso é moi serio, pero ao final me parece que as principais vítimas foron todas esas persoas que o tiveron que pasar moi mal, quedándose nun tren perdidos no medio da nada ou pasando horas dentro dun ascensor, me imagino, que son unhas situacións moi angustiosas e que, Na zona da Barbanza, publicado de Galicia, que hai un paisano, un señor que se quedou 5 horas dentro dun ascensor. Claro, imaginémonos, non? Ademais, que moitas veces aí non hai nin cobertura, nin hai nada, non funciona o socorro, non funciona o sistema de alerta do ascensor, é unha situación que non sei como eso pode ocorrer en España e que imaxe trasladamos para o resto do mundo, porque a verdade é que sí que a min sí que me preocupa. As perdas económicas xa se están cuantificando no 1% do PIB, pero falamos de 1.600 millóns de euros, e a ver quen asume
ou quen acabará asumindo por ter culpa nesta historia, se é a Red Eléctrica, se é quen sea, ou si a ver quen asume todo isto, ou o consorcio de seguros, pero ao final os que vamos a pagar somos sempre os mesmos, non? Sí, porque, bueno, además hai determinadas cuestións pois, que xa avisaron, non? Que se unha empresa non che puido dar un determinada cuestión que xa tiñas contratada, non che puido proporcionar un produto, un servizo ou demais, pois agárranse a situación de circunstancias excepcionais e obviamente pois non hai forma de recuperar iso. Pero, bueno, si me imagino que se hai unha demostración de que alguén cometeu algunha neglixencia ou algo, pois haberá que ver cales son esas responsabilidades e que as depuren, non? Bueno, no ollo ahora está Red Eléctrica, non? Que é o operador do sistema, unha empresa privada que é unha empresa privada con participación pública, pero que, bueno, o 20% é do Estado e é o accionista mayoritario, porque o resto son minudencias. O sea, accionaría o pequeno, vamos. Sí, pero, bueno, o accionista mayoritario 20%. Unha empresa público-privada, bueno, esa X ou Y, o certo é que, bueno, que con responsables políticos ao frente. Sí, así é. Así é neste caso, e foi con gobernos anteriores. Claro, a presidencia é unha ex-ministra socialista. Efectivamente. E antes co Partido Popular tamén houve un ex-ministro popular que tamén estivo ao mando en Red Eléctrica. E tamén houve apagón? No, pois nese caso non houve apagón, pero, bueno, sí que é certo que... No, pero, bueno, que chama a atención con independencia do que aconteceu onte, bueno, pois que isto que aconteceu onte puso de relevancia, pois que moitas veces hai cargos políticos que están en cargos... Sin dúbida, que deberían estar en mans técnicas, non? Claro. Sin dúbida. Señor Suárez, cando falamos o venres para vir hoxe, isto non estaba previsto pola miña parte. Non, bueno, de feito, esta mañá preguntei, oye, vai todo ben, cando por fin xa sei, bueno, ahora todo o mundo debería ter cobertura, por iso te escribimos, vai todo ben, mantémolo... Pero, bueno, alégrome de que o podamos manter e que podamos estar aquí. Agora falando é que, bueno, dentro de que as consecuencias van a ser serias e graves, pois que se podan minimizar o máximo posible. Bueno, entonces, o motivo do seu convite era para falar da política municipal de Noia. En principio vamos ir por aí, sí. De Noia ten algún acontecemento excepcional que haya pasado con motivo do apagón? Sí ou non? A ver, eu creo que dentro da normalidade do que aconteceu, obviamente, excepcional, sí, pero como foi en todos os lugares, non? Bueno, entonces, estamos casi no 50% da legislatura, en maio do 27 hai de novo eleccións, Noia de 14.140, 150 habitantes, máis ou menos, Partido Popular 6, Partido Socialista 4, Noia, Agrupación de Noieses Independientes 2, BNG 2, Marea Cidadá 2 e un que corresponde a non adscritos. Efectivamente. Bueno, que balance fai desta legislatura? Bueno, vostede se presentou no 23 é a segunda vez. Vostede se presentou no 19 por primeira vez, foi concelleiro hasta hoxe, pero facemos balance, non sei se de todo, pero principalmente os 2 anos, non? Porque é o que nos toca hoxe. Entonces, como valora isto, aparte con esos cambios que hubo de pasar de maioría ao Partido Popular a perder un concelleiro e estar aí con ese apoio que é un non adscrito? A ver, o certo e verdade é que non se pode analizar a política municipal de Noia agora mesmo sen ter en conta esta circunstancia que vimos tendo desde hai un medio ano, non? Sí, a finales do ano pasado. Efectivamente. Había unha maioría absoluta e arrolladora, digo absoluta e arrolladora, porque aínda que un teña, ou 2 grupos conxuntamente teñan maioría absoluta, iso non quita que poidan escoitar, poidan negociar e poidan chegar a consensos
para, entre todos, fomentar, ter ideas e mellorar, non? O que é a acción política municipal, pero a circunstancia de que o señor Luís Salamancos se fose do grupo de goberno e os deixase en minoría, provocou que xa non se poidan sacar as cousas mediante esa maioría absoluta e arrolladora. E, polo tanto, eu creo que o Partido Popular aínda non se deu conta, o alcalde de Noia aínda non se deu conta, o señor Santiago Freire, de que estamos nun novo contexto, nun novo escenario, no que está obrigado a dialogar e obrigado a sacar cousas adiante. É certo que nós, por exemplo, unha das cuestións máis importantes que hai cada ano é o plan de obras e servizos da Diputación. Nós demostramos que, alén de que poida haber diferencias entre unha formación política como é a que está na alcaldía, que é o Partido Popular, o Bloque Nacionalista Galego, que están nas antípodas, non? Son principal grupo no Parlamento Galego e principal grupo da oposición, pero aínda así, nesta circunstancia, neste contexto de minoría, pois fomos quen de levar as nosas propostas, negocialas e poder sacar adiante o plan de obras e servizos con 4 actuacións que a nós nos parecían pois moi relevantes para poder mellorar determinados aspectos do municipio. Pero, claro, isto é unha cuestión puntual. O que non se pode pretender é, pois que dunha cuestión puntual pois salgan un pacto máis que vaya máis alá no tempo, non? E, polo tanto, nós sempre o indicamos, sempre o dixemos con moita coherencia, nós defendemos as cousas que nós pensamos que están ben, todas aquelas cousas que pensamos que van na mellora da vida da cidadanía de Noia, e estamos dispostos a falar con calquera para chegar a acordos, pero con independencia e de forma puntual. Nese sentido, Nese sentido, vostede valora que foi bo que para a política municipal, me refiro, desde o punto de vista político, que foi bo que o Partido Popular e a agrupación con noieses Noia perdera esa maioría absoluta co señor Alamancos, favorece, digamos, que as negociacións e isto favorece o conxunto de veciños de Noia? Eu creo que sí, eu creo que é algo moi positivo, porque agora hai unha obriga de dialogar e de chegar a acordos. E máis cedo ou máis tarde vanse ter que dar conta e van a ter que empezar a negociar cada vez máis temas. Nós, mantendida, pois para entendernos con calquera grupo, obviamente, nós temos unha afinidade moito maior por ser partidos progresistas, pois tanto coa Marea Cidade de Noia como co PSDG, pero iso non quere dicir que sin algo estamos de acordo e si algo pode favorecer a cidadanía, que nós vayamos a poder apoiar calquera cuestión, obviamente, sempre tendo en conta que se necesitan os nosos votos, pois vamos a facer valer a nosa forza para cambiar esas cuestións. Antes de entrar en, digamos que en apartados ou departamentos ou sectores políticos do Concello, da xestión do Concello, según o BNG, que necesita Noia prioritariamente para estes 2 anos que quedan de legislatura? É que nese sentido, nós estamos facendo unha aposta moi forte, en primeiro lugar, por mudar Noia desde o punto de vista urbanístico. Desde o punto de vista de que nós pensamos que a oportunidade de Noia é parecerse máis a un lugar pensado para as persoas, máis que nun lugar pensado para os vehículos. Nese sentido, pois, unha das cuestións que estamos a propoñer é que se precisa un estudo sobre a mobilidade do Concello. Obviamente, tendo en conta que os vehículos teñen que entrar e sair
teñen que estacionar no municipio, e iso hai no que facer pois dunha maneira pois que non se xeneren atascos, non se xeneren embudos e ao mesmo tempo pois non se permita que os vehículos circulen por rúas que non están pensadas para o tránsito a gran velocidade, e iso faise pois contratando a un persoal técnico que aporte as mellores solucións. En ese sentido, as rúas pensadas para as persoas tamén teñen que ser rúas pois nas que se gañe espacio para o cidadán, non? Hai que facer un mellor control do acceso dos vehículos ao casco histórico, hai que intentar que determinadas rúas do centro do municipio pois podan gañar espazo para, igual, pois hai unha rúa pois como é a Corredoira, na que limitando o acceso de vehículos se poderían gañar negocios, e logo hai que coidar o noso casco histórico, non? Porque non se está, o noso casco histórico está protegido, ten un plan especial de protección, sería importante que ese PEPRICH se velase máis polo seu cumprimento, e, bueno, ao mesmo tempo, pois temos un gran paseo marítimo no que a aposta do goberno municipal co apoio de Portos de Galicia é un asfaltado de 6.300 metros cuadrados en pleno paseo marítimo para facer aparcamentos, e nos pensamos que, bueno, que esa non é a solución para un paseo marítimo que é unha das principais infraestructuras verdes, nas que, obviamente, ten que haber estacionamento, pero que non se pode convertir estacionamento na súa contorna, me refiro, non? Para a poboación de Labarta ou para os visitantes, pero que non pode converterse pois unha gran esplanada de asfalto que rompa totalmente pois coa beleza da contorna e coa potencialidade que ten ese espazo. E ao mesmo tempo, pois temos unha gran alameda, un gran casco histórico, un gran paseo marítimo, pois creo que temos unha oportunidade de pensar o urbanismo, e por iso decía que esta era unha das claves, dunha maneira que nos converta nun sitio máis amable para o visitante e máis amable pois para o lecer das persoas que ali vivimos. Imos á política económica, que se está facendo que necesita o comercio, o pequeno comercio, bueno, o gran comercio, a gran industria, o parque empresarial ou industrial, e que necesita, bueno, pois, lóxicamente, a cofradía de Noia no sentido e no senso de a ver se algún día se chega a, digamos que a ordenar e a mellorar moito máis o saneamento e a retirada dos lodos para beneficiar o marisqueo. Somos un municipio pois eminentemente marisqueiro e eminentemente de servizos. E hai que coidar a estes dous sectores. En primeiro lugar, a cuestión que comentaba antes, a cuestión de ordenar o tráfico, a cuestión de ordenar o aparcamento. Ordenar o aparcamento, eso tamén posibilita que haxa prazas e haxa máis facilidade para deixar o teu vehículo. Facer un urbanismo máis amigable, facer que a xente queira visitar Noia, que todo sexa moito máis atractivo, como se fixo, por exemplo, en exemplos como en Pontevedra, onde ti podes aparcar, pero despois hai un urbanismo máis amable para que as persoas visiten, para que as persoas o pasen ben na cidade, pois ese modelo é o que precisamente nós creemos, alén de outras políticas que poidan axudar e estimular o sector servizos, nomeadamente o sector do comercio. Eso precisamente do que falaba antes, nós creemos que é a clave. Se Noia é un lugar moito máis atractivo, cun urbanismo moito máis amable, vai vir máis xente a visitarnos, a xente vai a estar máis tempo camiñando pola rúa
e, polo tanto, vai a ser un lugar máis vivo onde as ventas, onde a hostelería tamén, vai a ter máis público e se van a poder xerar novos negocios. Isto por unha parte. E por outra parte, temos o sector marisqueiro, que é outro dos, digamos, o noso gran piar, non? O principal como motor económico da nosa comarca, que está pasando unha situación tremendamente complicada. O ano pasado, sin ir máis lonxe, pois houve perdas en Berberecho que puderon chegar a 80%, non, do que sole ser a facturación, prácticamente, fai 2 anos, o ano anterior prácticamente sen abrir. En ese sentido, primeiro, hai que conseguir que se deixe de verter augas residuais sobre a ría, non? Hai que mellorar a nosa rede de saneamento, hai que conseguir que sea unha rede de saneamento integral. Antes falaba do plan de obras e servizos. Nós, cando pedimos, non, que se realicen actuacións, como viñemos conseguindo durante os últimos anos, pois tanto no Couto, na Barquiña, agora en Ousoño, nós sempre intentamos ir dando pasos adiante para camiñar de cara a ese saneamento integral, pero non é suficiente. E nós creemos que ten que haber un plan plurianual que realmente poña unha data na que Noia poida ter toda esa rede de saneamento integral realizada. E iso creo que é unha das cosas que deberíamos de pactar agora. Quen ten que entenderse máis ou ceder máis? Portos de Galicia ou costas do Estado? Neste sentido da ría, a ver, por unha parte, o municipio ten que acabar a súa rede de saneamento integral, non? Que refílome ás augas residuais dos domicilios. Por outra parte, a Xunta, que leva coa depuradora as voltas, facendo o mesmo anuncio unha vez tras outra, debería de solventar o mal funcionamento da depuradora dunha vez por todas, e obviamente aí é cando debería de entrar isto do que comentas, non? Eu creo que as distintas administracións, sobre todo eu creo que neste caso Portos, en este caso Costas, debería de acometer un proxecto de regeneración dos bancos marisqueiros, como xa se fixo, por exemplo, no caso da Ría do Burgo, e como defende o BNG a través do Plan Rías, non? Pero tamén é certo que desde o municipio temos que cumplir con os nosos deberes para poder. Nos queda moi pouquiño tempo, que isto avanza moito. Política social e parroquias, que non quero que me marche sin facer un balance das parroquias, pero para todo isto un par de minutos como moito. Política social, pues estamos defendendo o SAF, non? As traballadoras do Servicio de Atención no Fogar, sen dúbida están nunha situación complicada na que hai que mellorar as súas condicións laborais para que tamén se poda dar un mellor servizo. E, aí tamén hai que denunciar unha política da Xunta que, malia ter as competencias sobre esta materia, pois non é capaz de dotar máis de o escaso 28% que está pagando, non? Os municipios están sufragando máis orzamento que a propia Xunta cando lle é unha competencia impropia. E o Estado, a pesar de que achega máis que a Xunta, pois tampouco está cumplindo coa súa parte. Segundo a Lei de Dependencia, ten que xestionar isto a Xunta cun 50% de achega por parte do Estado, e, sin embargo, vemos como un municipio como Noia ou como calquera outro municipio como o noso, pois está tendo competencias impropias que fan que o servizo non sexa o mellor, que as traballadoras non teñan as condicións que deberían ter. E, outro día, Ana Pontón, no debate de política xeral, por exemplo, falaba de que era necesario facer un sergas dos coidados, non? Eu creo que nese sentido as alcaldías do Partido Popular, nomeadamente Santiago Freire, non están pedíndolle á Xunta
que realmente atenda ao que tería que atender, e isto tamén é a labor dun alcalde, non? Imos ás parroquias, queda claro esa idea, creo que para todos os veciños de Noia. Como están as parroquias, que necesitan e que lle falta? Bueno, as parroquias non están sendo atendidas da maneira na que se debería. Sen dúbida, nós desde o BNG, pois, por exemplo, estamos apostando por iso, non? Como decía antes, pois estas 4 obras que conseguimos introducir no plan de obras e servizos, pois unha era para o saneamento en Ousoño, outra era para que se puidese realizar a mellora dunha estrada que ademais leva a un colexio no lugar da Barquiña. No lugar de Valvargos, pois tamén introducimos a mellora da accesibilidade a un grupo de vivendas, e logo, pois, si que é certo que, bueno, que tamén introducimos a mellora dunha beira rúa na contorna do casco histórico. Neste sentido, ese é o equilibrio que marca a acción política do Grupo Municipal do BNG de Noia, non? Que é ese equilibrio entre esa mellora do centro urbano da que antes falábamos para mellorar a nosa economía, coa mellora puntual, pois un pouco en cada lugar. E agora, bueno, pois estamos pensando en diversas actuacións, bueno, pois como pode ser agora en Sobreviñas, que ainda estivemos falando cun veciño, Antonte, que para meter unha reunión coa xente dali, mocións que xa se aprobaron neste lugar, e, bueno, accións como melloras en Orro, en Boa, tamén pensando moito en que agora é necesario o tema da mobilidade, non? Hai moita persoa maior que igual vive sola e demais, e que necesita moito. Bueno, pois, señor Suárez, non sei, como se atopou nesta entrevista? Moi ben, a verdade, moi ben. Tengo un último minuto para decir o que vostede queira o que eu non lle preguntín, porque hoxe veo isto un pouquiño alterado polo... Alterado. Nos comeu un pouco... Sí, por lo menos uns 5 minutos nos comeu o apagón. O que vostede queira, con que lle gustaría rematar, que mensaxe quere mandar aos veciños de Noia? Bueno, pois aos veciños e as veciñas de Noia gustaríame decirlles que o BNG ven facendo unha labor coherente durante os últimos anos. Nós presentámonos ás eleccións dicindo que nos queríamos propover como unha alternativa ao Partido Popular. Realmente, bueno, pois apoiamos esa candidatura do PSDG para que houvese unha alternativa de esquerdas no noso concello. Pero houbo un pacto na dereita e realmente pois non se puido chegar a ese goberno alternativo ao Partido Popular, que é o que sempre defendemos dunha forma coherente. Agora estamos nunha nova situación, que é unha situación sen maiorías, e teñan por seguro que o BNG non está nin nun conglomerado de grupos, nin en outro. Nós pertencemos ao BNG, temos a nosa independencia, e nese sentido, pois imos a defender o que creamos mellor para vostedes, falando con quen faga falta e dunha maneira constructiva. Ricardo Suárez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. Grazas a vostede, de outra. Nos vamos a publicidade, amando os patrocinadores, volvemos, recibimos a Mar Rodríguez, vocal do Clúster de Turismo de Galicia. Analizaremos toda a situación e as consecuencias, digamos que a situación que xerou o apagón informativo e enerxético, pero tamén analizaremos, lóxicamente, o sector turístico. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar.
O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Mar Rodríguez, vocal do Clúster de Turismo de Galicia, entre outras moitas cousas. E a país, lóxicamente, pois é a xerente e a dona de Eti Travel, que é unha axencia de viaxes moi especial e moi vinculada cos camiños, que logo falaremos delo, pero moi boa noite, benvida, señora Rodríguez, como estamos? Boa noite, que tal? Moi ben, grazas. Como viveu o día de onte co apagón a partir da mediodía? Bueno, o día de onte foi un día especial, diferente, obviamente, para todos nós. Teño que decir que en principio foi incertidumbre, porque de repente, claro, cando quedábamos sen luz, pois todos pensábamos que ia ser unha hora, media hora, bueno, claro. Primeiro unos minutos, media hora, unha hora, pero xa cando vimos que era toda España, etcétera, nos concretamente xa pechamos a oficina máis ou menos sobre as 2 da tarde, porque non tiñamos nada que facer, non? Entón, bueno, onte foi pois un querer facer e non poder, porque non podemos facer absolutamente nada, nós temos moitísima xente viaxando estes días, entón, bueno, pois a sorpresa foi hoxe, non? Cando xa veu por fin a luz, desde primeira hora da mañán, nos desde as 8 da mañán, xa conectamos todo, bueno, os equipos. Os equipos, e claro, cando empezaron a chegar os emails de onte, non, de diferentes turoperadores de todo o mundo, que claro, escribían buscando unha resposta, buscando como estaban os seus clientes, non? Despois xa os seus propios emails contestaban xa as súas primeiras preguntas, non? Sabemos o que está a pasar, non vos preocupedes, non sei que, porque non tiñamos idea de nada, claro. Vaya lío. Total. E vaya imaxen para España, non? E pues, para o turismo, para a marca, non? Sí, porque, o que digo, neste momento é un momento pois onde hai moita xente xa, entón, bueno, pois realmente, non sei, é a primeira vez que nos pasa isto, obviamente non tes ningún antecedente, non sabes como pode o que pode pasar neste momento. Teño que dicir que realmente... Pero xa non é só un problema de enerxía, sino de telecomunicacións, onde se cae todo a media tarde. Todo, o sea, non tiñamos contacto con ningunha persona, non damos 24 horas de asistencia, non, a toda a xente cando viaxa, pois porque podese retrasar un voo, teñen un transfer e hai que reorganizalo, co caso dos peregrinos, pois levamoslle as maletas, bueno, tamén facemos diferentes servizos, non, que teñen que estar todos contratados. Tiñamos xente que saía dos hoteles, que ia a coller avións, que ia a coller trenes, non sabíamos se os tiñan collidos, se chegaban, se non chegaban. É dicir, foi un momento onde
a xente tuvo que ser asistida por eles mesmos, por a xente que tiñan ao redor. Tiñamos e temos tamén grupos na rúa que hai, bueno, pois que afortunadamente contan con moi bons guías, cos que xa levamos moitos anos traballando, e os guías fixeron de reservas, por exemplo, se queres un caso concreto, non? Pois un grupo que saía 23 persoas que acababan en Barcelona, collían un tren, continúan a viaxe, pero collían un tren a Madrid, non? Entonces, pois ese tren non saliu, entón, pois, a guía, vendo todo o que pasaba e a experiencia que ten traballar con nós, dixo, bueno, pois, directamente Carretera. vou a buscar, non, busco un hotel, porque as carreteras podíanse cortar, porque non se sabe, non, que pode pasar, por se había moito tráfico. Entonces conseguiu rapidamente un hotel en Barcelona, a xente duplicou, o sea, quedou outra noite en Barcelona, e afortunadamente hoxe xa ian cara a Madrid, o sea que, bueno. Sí, pero todavía hoxe, ás 3 da tarde, todavía os informativos de televisións estatais con xente atrapada en estacións de metro en Madrid, en Barcelona, quero dicir que en Galicia todavía non funcionan os trens, non sei cando salga esta entrevista ao longo da noite xa estén funcionando ou non, pero todavía non funcionaban, entón o caos é todavía moi gordo, non sei, aínda que teñamos luz e enerxía, as telecomunicacións todavía fallaban esta mañán, de vez en cando, o sea que vaya lío. Total, pero teño que dicir que temos uns viaxeiros de luxo que están a entender moi ben a situación, porque saben que non podemos facer absolutamente nada, están a tratar o tema pois realmente con paciencia, e que, bueno, pois, sempre cando isto non chegue a máis días, pois, non, podía ser que estiveran, non? O sea, a xente ven aquí a disfrutar, e podía, pois, lo típico, non? Que alguén que non pode coller o avión ou o tren e que se enfade, non? Con os demais. Non, a xente está a coller moi ben en ese sentido. Digo, aquí non funcionan, en Portugal tamén temos problemas, non? Con algúns, bueno, pois non podemos contactar con diferentes zonas de Portugal por teléfono hoxe mesmo, non? Ao longo do día. Entón, claro, é que é unha situación totalmente nova, non desexada, por suposto, e que, bueno, pois isto de cara ao turismo deberíamos tentar de que non volva a suceder, porque fai un momento quedámonos outra vez sen telefonía, o sea, non está restablecido, pero está fallando aí. Sí. Un problema gordo, e aínda que xa unha parte que se cuantifica, se irá actualizando os datos, pero xa se falaba na tarde de hoxe de un 1% do PIB, estamos falando de máis de 1.600 millóns de euros en perdas, solo as cuantificables, pero as que venderán por aí, porque xa non entramos nos fogares. Os fogares non teñen a factura do que compraron e do que se lle perdeu na nevera ou no conxelador. Os restaurantes posiblemente sí, hoteles posiblemente sí, un montón de industrias posiblemente sí, os transportistas que chegaron tarde, que non poderon entregar en forma e día e hora e non sei canto, la que se lió. Os que estaban en coches eléctricos na carretera, vaya lío. Sí, claro, nos termos económicos do turismo... As granxas de vaca que non podían muxir, non podían ordeñar porque non tiñan luz eléctrica, os que non tiñan generador, aí se quedaron desde as 12 pico da mañán, 12:30 aproximadamente, aí se quedaron hasta as 4 da mañán que apareceu por esta zona. Claro, nós por agora temos que decir que o que é, bueno, foi un día, obviamente isto dá na imaxe, pero realmente a xente todavía, afortunadamente, queren viaxar a España, non? Bueno. Que pasa? Esperemos que isto sexa unha situación aillada e que quede soamente no día de onte, non? Claro. Porque, bueno, é unha situación moi desesperante. Claro. Que pasa? Si hai que dicir que, por exemplo, a nos mesmos pasounos, non? O sea, os hotéis que non tiñan outra xeito de ver as súas reservas, non? Nos, concretamente, uns clientes chegaron ao hotel, tiñan a reserva, tiñan todo feito, afortunadamente, en todos os casos os aceptaron, pero neste caso o hotel, como non sabía as reservas que tiña, cando chegaron unha parella non os puderon aloxar, porque tiñan hotel cheo, porque a xente que chegaba pola porta, pois... Pa dentro. Pa dentro, porque era imposible saber
E o que chega tarde... Exacto. Que pasa? Cando tes xa moita vinculación cos hotéis, bueno, teñes, por exemplo, no caso dos peregrinos, que comentabas antes, que levan xa as maletas, pois de hotel en hotel, xa teñen as maletas, xa saben que sí, que as teñen que están ali, que esa xente vai chegar, pero era un pouco todo traballar por inercia, por decir, bueno, intentamos dar a solución... E ao perder as comunicacións hai que ir físicamente. Efectivamente. Entonces, claro, non tiñas maneira de axudar, de solucionar, o teléfono de emerxencias non nos funcionaba, o sea, era todo un despropósito. Hubo fallos hasta das conexións con emerxencias, co 112, por colapso. Sí, claro, porque é que canta xente estaría nos ascensores, canta xente estaría nos trenes, que houve xente que nos tivemos xente parada en estación, que non saibamos, non foron a buscar as vías a ningunha das persoas, pero si temos xente que tiña que chegar a Sarria, por exemplo, para facer o camiño e pararon en Ourense, xa non chegaron. Temos xente que non colleu o tren, temos xente, o sea, que ao final estaba todo... Bueno, e os do AVE quedaron donde chegou a corrente. Exactamente. No medio do monte ou no medio campo, ou nun túnel, vamos. Sí. E incluso hoxe, ao mediodía, tiñamos un transfer de Madrid que estaba o taxista que non podía chegar. En Madrid non se movía o tráfico hoxe a mediodía, estamos falando das 2 da tarde, unha e media, 2 da tarde, decía, comunicalle a xente que non chegamos a tempo porque es que estamos bloqueados desde fai máis dunha hora e non se move o tráfico. O sea, que todavía quédanos aínda por... O apagón enerxético foi o da falta de luz. O apagón informativo é que logo nos quedamos sin telecomunicacións, nos quedamos sin emisoras de televisión, nos quedamos sin, e só funcionan as radios, e a xente entra a que pode, entra a comprar unha radio de pilas. Eu non puden, xa non quedaban. E se non, a escoitar a radio no coche. Efectivamente, aí sí. Vaya lío. Sí. E negocios que os que están automatizados, as portas se quedaron bloqueadas, a verja igual, a red de seguridade, e aí a media altura, ou como lle cadrou, todo cerrado, as cidades eran casi de noite. A noite sin luz era algo inaudito. Foi unha volta á Idade Media, porque teño que dicir que temos varios grupos facendo camiño con guías, que cando conseguimos falar con eles dixeron enterámonos tardísimo do que estaba a acontecer, porque como estaban camiñando todavía a luz do día estaba radiante, todo ia perfecto, pois a xente que estaba maravillosamente ata que, pois chegou un momento no que xa non puderon facer. Bueno, lle sacamos a partir de todas as malas experiencias, se sacan moi boas experiencias, pero é un caso que nunca pasou, a nadie que este vivo lle pasou isto aquí en España, na península, pero vaya lío político e informativo, e a ver quen asume a culpa para poder pagar. Sí, a ver, eu penso que isto ten motivo, as cousas non suceden porque sí, a nos dixéronos nun momento... De momento só temos preguntar, respostas non nos dan ninguna, non? A min gustaríame saber a resposta porque... A iso me refería ao apagón informativo, porque hasta as 6 da tarde o presidente non sale, hasta as 11 da noite o presidente non sale, e nin ás 6 nin ás 11 dice nada. Non, eu penso que xa van horas. Nós, por exemplo, tuvemos contacto con xente de Francia, por exemplo, que tuvo tamén un pequeno apagón pequeno, digo, porque... na zona dos Pirineos. Pero además da zona é que recobrouse a enerxía moi pronto, en comparación con nós, non sei exactamente, pero pudo tardar que 1 hora, 2 horas, non sei. E Francia nos axudou, nos recuperamos a favor de que, gracias, primeiro, eles cortaron o apagón para que non se contagiara toda Europa, nin eles tampouco, e logo sí que nos axudaron a recuperar a red. Efectivamente, entón, eles recuperaron moi pronto. En España foi paulatinamente, pero de xente que ás 9 da noite xa tiña corriente, aquí a miña casa non chegou hasta 9 da mañán. E teño que dicir que non sei, penso que
coa tecnoloxía, estamos todo o día falando de inteligencia artificial, de big data, e non sabemos por que se orixina esta emerxencia. Imagino que no momento hai unhas prioridades, non? Pero xa pasadas as horas, eu penso que agora temos que saber xa que é o que pasou para que non volva a pasar, porque dependemos moitísimo da electricidade. Entón non podemos... E das coches eléctricos comunicacións. e as comunicacións, efectivamente. Entón, pero bueno, supuestamente as comunicacións faltan, Sí, pero, fallan pola electricidade. claro, Entonces, pero... claro, é que estar comunicados é imprescindible para todo, para calquera servicio, para nós mesmos. Os bancos, as TPUs, que non se pode cobrar, que non se pode transaccionar. Non, Hoxe non. había ringleiras hoxe nos caixeiros automáticos para ter carto físico, e non poder, porque senón non funciona a tarxeta, non funciona o móvil, non funciona. Non, porque nas tendas moitas delas non podían cobrar con TPV, entón, claro, levabas o diñeiro encima ou nada. Bueno, o clúster ten datos da incidencia nos hoteles. Os hoteles grandes, os 5 estrelas, ou dai para arriba, se é que hai, teñen, digamos que autonomía enerxética, a maioría deles. A ver, algúns sí que teñen placas solares, teñen grupos electróxenos. Grupos, exacto, que nunca me sale a palabra, xeneradores, etcétera, non? Bueno, pero aínda así, por moito que se teñan, pois, a ver, teñen para o servicio mínimo. E os pequenos? E os pequenos, pois, se non teñen Cero dimensión, non. Claro, eso Cero. depende da dimensión do local. 0. E ademais os huéspedes, os hóspedes, sin poder cargar o teléfono, sin poder nada. Claro, a ver, en algúns sí que restaurantes tiñan... sin cociña. Efectivamente. Bueno, as cociñas habitualmente son de gas, pero es que houve problema de todos os suministros, porque as gasolineras tiñan que estar, o sea, a maioría estaban pechadas porque non funcionaban, porque teñen uns equipos eléctricos tamén para axudar. Entón, bueno, todo isto foi un caos. Saber agora mesmo todavía é moi pronto porque non funcionaban as comunicacións, entonces tampouco se pudo reportar moita cousa, non? Pero bueno, foi un caos, preocupación, claro, sin dúbida. O sea, realmente estamos a falar de un feito, vamos, sin precedentes. Esperemos que o precedente que se quede en nada máis. Como está o turismo en Galicia, Mar Rodríguez? Pois imos en positivo. O turismo en Galicia levanos acadando cifras en incremento, récord. Este ano pois apunta a que vai volver a ser outro novo récord máis. Está tendo un récord, eu penso que dun xeito bastante controlado, ímolo a decir así, non? É dicir, non é un lugar donde haxa demasiada aglomeración nun momentos puntuais. Evidentemente, se facemos un estudio pormenorizado de cada unha das comarcas, das zonas de costa do interior, etc., pero se falamos en Galicia, en xeral, podemos decir que estamos repartindo os fluxos de turismo bastante ben dunhas zonas a outras. Que hai que traballar nese sentido? Sen dúbida, penso que un traballo que se está a facer porque xa, bueno, hai diferentes políticas implantándose, implantadas para facer un destino sostible, ¿no? En Galicia temos desde o clúster de turismo Galicia Destino Sostible, unha marca na que un selo tamén de identidade, de calidad para as axencias que queren, para as axencias, para os restaurantes, para todas as actividades turísticas que queren facer do turismo en Galicia precisamente unha actividade sostible ao longo dos anos. E, bueno, pois temos políticas que se están implantando para que isto se leve dun xeito idóneo para todos. Esas voces que de momento son escasas, pero que falan de que hai que regular o turismo e que está masificado e que hai que poñer un filtro para que non entren, bueno, todas as aldeas e todos os povos ou as cidades, por grandes que sexan, o día da festa importante, o día do evento importante, pois hai moita xente. Pero eso non, de aí a todo o resto, vostede como ve? Pois, a ver, eu penso que efectivamente son poucas voces, afortunadamente, pero sí que é certo que temos que facerlle ver a xente que as cousas... falar de turismo masificado
non sei, a que se lle chama masificado? Porque se vemos outras zonas do territorio español ou de outros sitios, sí que é certo que vemos un número de persoas moi diferente que non se pode manexar nos momentos determinados, pero é que aquí en Galicia eu eso non o vexo, sinceramente. Eu vexo que hai momentos onde efectivamente sí que hai máis xente, pero que o turismo ao final, nalgúns puntos, que incluso hai moita xente, mellora a convivenza. Por exemplo, pongo un caso moi cerquiña de aquí, onde eu vivo, en Sanxenxo. En Sanxenxo, grazas ao turismo que ven en verano, temos uns autobuses que fan unha ruta circular para que os veciños de Sanxenxo pódanse mover, porque en inverno non existe esa demanda. En verán, gracias a que sí, que teño rapaces que non teñen, bueno, un acaba de cumplir ahora a maioría de idade, pero que non teñen como desplazarse, pois teñen eso. Entonces, é un problema ou é un beneficio? Entón, ao final... Non é a economía que xenera. Efectivamente, xenera economía, hai moitísima xente vivendo do turismo en Galicia. Pero non só o hotel e o traballador do hotel ou do restaurante, sino o que vende o viño, o que vende a pataca, o que vende os quioscos. Claro. Mismamente. E o que vende a leituga, por decirlo, o tomate, non? Efectivamente, temos... o turismo sempre dicimos, non? O turismo ten unha transversalidade tremenda, entón, bueno, pois eu penso que temos que deixar de deixarnos influenciar por certos eslogans, por certas faladurías que hai por aí, porque o turismo creo que trae moito máis do que leva. E realmente a xente, cando a veces se dice, no, es que si as mariscadoras, pois que as cunchas, o que levan, que si alguén leva un puñado de almeixas, pois o mellor hai que preguntarlle se de aquí ou se de fora. É dicir, malos actos en un determinado momento poderlo facer calquera. Entón, pois, penso que temos que valorar o que temos. Afortunadamente, a xente que ven a Galicia fala maravillas dos galegos, fala por aí fora de Galicia. O sea, cando non tiñamos turismo, queríamos turismo. E agora que o temos, vamos a falar mal. Levamos toda a vida para conseguir isto. Efectivamente. Entonces eu penso que hai que ter a mente un poquinho máis aberta. O mellor produto que temos en Galicia é os camiños, ou o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago, en termos de comunicación, sí que é o mellor produto. Refírome, vou aclarar este punto, refírome a que é unha tipoloxía de viaxe, vale, que a xente comunica moitísimo o que está a facer, o que está a disfrutar. Entón, bueno, pois, fan unha campaña de marketing tremendo, os propios viaxeiros fora de Galicia, cando chegan aos seus lugares de residencia, e incluso cando están aquí. Grandes e vos prescriptores. Efectivamente. Entón, nese sentido, é o produto estrela. Despois, é un produto tractor, porque, por exemplo, o sea, eu podo dicir que moitísima xente que ven a facer o Camiño de Santiago, nese mesmo momento ou anos despois, quédase e vai visitar outras zonas de Galicia. Entón, ou ven a comprar unha casiña. Efectivamente, mira, eu fun no ano 2001, que digo, no ano 1994, en Estados Unidos ninguén coñecía Galicia, ninguén coñecía Santiago, coñecíase o Dépor, o Celta. Non, o Dépor, porque naquelas o Dépor estaba moi forte. Hai que dicir que despois o Celta pois fixo cousas mellor. Pero bueno, entón, agora mesmo falas de Galicia, Camiño de Santiago, todo o mundo sabe, nos ubican no mapa. Entón, falo de Estados Unidos como podo falar de cualquier outro país, eu digo porque estaba ali nese momento. Claro, que vamos a dicir? Pois que conseguimos poñer a Galicia no mapa, conseguimos poñer a Santiago de Compostela e a toda a Galicia, e eso xerou moita riqueza e está a xerar. Ainda que vostede é moi coñecida e no sector é unha lideresa, pero para fora non o sei. Directora Axencia T-Travel, especialista en rutas xacobeas. Nacía no ano 2001? Nacía no ano 2001, efectivamente. En Vilagarcía? En Vilagarcía. Vale. Son 24, 25 anos que está ao frente desto. Me gustaría que, digamos, que falara dos comenzos hai 25 anos, como os ve hoxe, de xeito resumido para que a audiencia nos entenda, e un pouquiño que cambiou nestos 25 anos para facer o camiño. Logo imos aos perfiles, porque vostede é experta nesto e, ademais, nun perfil que é distinto aos grandes grupos. A ver, cambiou todo, porque nós cando empezamos no ano 2001
bueno, pues nos atopábamos con que a xente non ia buscar unha axencia de viaxes para facer o Camiño de Santiago, porque o Camiño de Santiago estaba pois, máis vinculado a facelo pola túa conta, etc. No, por lo menos aquí en España, de feito, os nosos primeiros clientes foron estranxeiros, non? Porque, por operadores estranxeiros, porque eles bueno, pois sí que o sentían como máis habitual, non? O sea, de poder que alguén lles organizara todo aquí, efectivamente, lles guiara con todos os servizos, facerlles os reservas de hoteles, levarlles as maletas. As maletas, non existían empresas que levaban as maletas, non existían empresas de alquileres para o Camiño de Santiago, para as bicicletas, organización, alquiler de hotel, ou digo, alquiler, mercado, vamos, conseguir a plaza reservar os alojamentos, donde comer, donde, non? Non existía nada. Teño que dicir que hai unhas, bueno, pues, conversas, non? E frases que temos xa nos dentro da nosa empresa. Nos, por exemplo, sempre pedíamos, cando empezamos con isto, claro, os desayunos nos hotéis eran, pois, un croissant, un café con leite, tal, pouco máis, porque, para os daqui. Claro, salvo que foras a un hotel de 4 ou 5 estelas, que no Camiño non abundan, si as, pois, a un hotel, pois, máis modestito, pois, un hostal, o que fora, porque agora hai todavía máis aloxamentos, pero cando nos empezamos, pois eran pois, o que había, era moito menos. A oferta era moi pequeniña. Moi pequeniña, sí. Entón, claro, pois eso, pois unha tostada con aceite e un café con leite era un desayuno. Entón, para nós, tiñamos claro que non queríamos ese desayuno. Entón, puxemos desayuno reforzado, non? Todas as nosas peticións aos hotéis iban como desayuno reforzado. E despois poñemos desayuno tea travel, non? Entonces, falábamos na oficina do desayuno reforzado, desayuno tea travel. Claro, cando pasaron os anos, dixemos, stop, non fai falla xa poñer isto, porque realmente xa entenderon os aloxamentos que teñen que ter este tipo de desayuno, non? Naquel momento, pois, nos dicíamos, non queremos pagar máis, os meus desayunos van a ser isto, e tuvimos que loitar con ese tipo, non porque non quixeran poñer, non tiñan costumbre, efectivamente, a dinámica era distinta. Os transportes de maletas non existían, entón nós, bueno, pues facíamos de todo para conseguir que nos levaran as maletas de un punto a outro, porque non existía paquetería nese sentido. Podo decir que eu chamei a unha marca coñecida, por que non te metes aquí a facer o Camiño e tal? Que eso non se fai, non sei que, bueno, pues nada. E a día de hoxe, pois é moi habitual que unha persoa pois vaya a unha axencia de viaxes a buscar que lle organicen o Camiño de Santiago, nada que ver como era. Claro, pero que nese perfil de clientes que fan o Camiño, supoño que son anónimos todos, bueno, non sei se os de hai 10 anos se poden decir, ou polo menos, pero aí veñen famosos, veñen empresarios, grandes empresarios, que poden chegar incluso en avión privado, non? En jet privado, sí. A Santiago ou a Vigo ou tal, e logo fan o Camiño, durmen nos mellores hoteles, toman as mellores mariscadas, fan que amigos e familiares poidan volver a facer o Camiño, e isto non falamos dos reis de Bélgica que estuveron outro día, ou do príncipe japonés, sino de moitos famosos, e moita xente os chamados VIPs, non? Efectivamente, hai moitísimo VIP. Nos moitas veces, bueno, sabemos que vamos a buscar pues, precisamente a alguén no aeroporto porque que VIP, porque, bueno, pues por eso, porque veñen nun voo privado, xente que é moi discreta, que convive cos demais peregrinos como si nada, queren pasar desapercibidos completamente. Entón, anonimato total, ¿no? Anonimato completo, a verdade que sí. ¿Quién é este? Señor John. Grandes empresarios, xente que ven con seguridade, xente que ven que fan reservas distintas a persoa en concreto con respecto a súa staff. O sea, realmente móvense, o sea, é increíble o que conseguiu o Camiño, porque realmente ven xente de todo o mundo, nos temos tour operación en todo o mundo, veñen cunha ilusión a facer o Camiño, a descubrir, a sentir
realmente o que sinte unha persoa camiñando fora de cualquier outra Do viaxe. seu estatus. Totalmente, sí, olvídanse de eso, non? Entón, bueno, pois esa xente, non te creas que se piden esas viaxes que moitas veces se din, non? Que os famosos a veces pois piden Limusina, que un sí. hotel, efectivamente unha limusina, ou que nun hotel lle pinten a habitación. Non veñen a eso. Non sei se noutros casos, en outros viaxes pois o fan, pero desde logo facendo o camiño a xente é do máis normal. Veñen para iso, para normalizar. Unha visera, unha camiseta e os tenis. E para falar con calquera que se topen, que pode ser calquera persoa con calquer poder adquisitivo, estatus social ou o que sexa. Sí, pero desde o nivel político e desde o nivel de actores ou de famosos ou de empresarios, top, non? Top, completamente. E esa motivación, cal cree vostede que é, digamos, esa motivación que lles leva a este perfil de personas que poderían, non digo facer o camiño en limusina, pero que poderían facer o camiño ostentoriamente e o fan do máis humilde? Pois eu penso que precisamente a experiencia que transmitimos co camiño, que todo o mundo di que o camiño é o que se sinte, exacto, é o que cada persoa o que sinte facendo o camiño, ese o camiño realmente, non? A sensación que desperta en cada unha das persoas que fai o camiño, xa en bicicleta, xa camiñando, entón veñen buscando iso. Si de repente cúbrense das limusinas, cúbrense de habitacións totalmente preparadas para eles, o teñen na súa vida. O que non teñen é isto. Entón, realmente é o que chama a naturalidade. Que nos dá Galicia? Que nos dá a Ría de Arousa, que é o orixen de todos os camiños, non? Porque é por donde entra o apóstol, non? O apóstolo Santiago. Que ten? Que temos aquí? Pois aquí temos aquí que ainda nós, os daqui, valoramos menos que do que deberíamos. Sí, porque noutras zonas valorárono antes porque non tiñan turismo. Aquí, como temos turismo nas Rías Baixas, pois, bueno, por ser unha zona de costa, pois realmente sí que xa tiñamos turismo, non solamente baseado no Camiño de Santiago, non lle damos a veces a importancia que ten, non? Pero estános dando, pois, desestacionalización, que é unha palabra que levábamos escoitando en termos de turismo moitísimos anos e agora xa temos aquí, non? O Camiño de Santiago, bueno, pois funciona, ten xente desde o mes de marzo hasta o mes de novembro, vale? Son moitos meses, iso non é estacionalidade para nada, porque os restos dos meses se necesitan para poder organizarse, para poder dar vacacións ao persoal, é dicir, fan falta outros meses que sexan máis baixos, non? Pero é que o camiño o que máis aporta é a parte da diversidade económica que reparte dinero por todos as diferentes empresas, sexan turísticas ou non, calquera de servicios, calquera papelería, como comentábamos antes, unha gasoliñeira, é dicir, xera moitísima riqueza. Traballo, entonces todo que xere riqueza, traballo, que a xente de aquí poda estar tendo traballo casi todo o ano, eso é maravilloso. Entón, por un lado esa parte, e por outra, pois ver a xente, ven xente contenta, ven xente que é agradecida, xente que o camiñante... Temos a mellor paisaxe, temos a mellor gastronomía, temos a mellor sociedade, os mellores veciños, somos os mellores galegos como anfitrións. Somos vos, somos moi vos. Os mellores, podemos mellorar. Podemos mellorar, penso que sempre hai marxe de mellora, pero, bueno, teño que dicir que a xente queda moi contenta, en xeral, queda moi contenta, sempre hai onde rascar, sempre hai onde se pode mellorar, pero, bueno, eu penso que en xeral estás a facer ben. Non sei se temos que rematar, señora Rodríguez, non sei se quere falar das expectativas para este ano, diga o que vostede queira nun minuto. Como lle gustaría rematar este pase por aquí, por esta edición de Falemos? Este ano é un ano que bueno, un previo preparatorio ao próximo ano xacobeo.
É un ano que imos ter outra vez un incremento de turismo no relativo ao Camiño de Santiago. En xeral, eu penso que tamén que vai haber máis turismo este ano, que temos que estar concienciados de que o turismo trae moito beneficio, que temos que pensar en que esas persoas que veñen aquí veñen a disfrutar e reparten moitísima riqueza, que temos que facer e tratalos ben, pensar non solamente no momento de agora, senón pensar tamén no futuro. Eso é sostibilidade, pensar que o beneficio pode ser continuado ao longo do tempo e que eu polo menos teño fillos e quero deixarlles unha Galiza mellor, e precisamente por ese motivo creo plenamente no turismo e plenamente no que estamos a facer en todos os eidos turísticos aquí na comarca e en Galicia en xeral. Hoxe que a Diputación de Pontevedra e o Patronato Rías Baixas celebra, bueno, pois a gala do turismo na provincia de Pontevedra, cando volve sería a cuestión, cando volve vostede por aquí? Pois cando queirades, volverei eu e os turistas tamén volverán, porque salen moi contentos. Nos facemos cuestionarios de satisfacción aos nosos clientes, por eso digo que a veces parece como que os estou ensalzando sempre. Efectivamente, para min os meus clientes son o mellor, porque é xente que realmente respeta o medio, é xente que ven a disfrutar e que non ven con grandes pretensións de ningún tipo, senón que o que quere é inmiscuirse na nosa cultura. E volver. Mar Rodríguez, un placer contar con vostede nesta edición. Hasta unha próxima ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Moitas grazas. Boa noite. Nos vamos a publicidade e recibimos a Pablo Leiva e falamos do que pasou, do apagón, pero tamén da política municipal non Grovia. Non, perdón, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Pois de novo xa estamos con todos vostedes. Le damos a boa noite e a benvida a Pablo Leiva, portavoz do Partido Popular no Concello de Grove. Benvido, señor Leiva, como estamos? Moi ben, moitas gracias pola invitación. Encantado, e facía un pouquiño máis dun ano que non viña vostede por aquí a falar de política municipal, pero hoxe, antes de falar da política municipal e analizar a xestión no Concello de Grove, temos que falar do apagón. Primeiro enerxético, logo informativo. Como lle tocou vivilo onte e como lle complicou a vida, dende o punto de vista familiar e personal ou profesional.
desde o punto de vista profesional, pois mira, me encontraba traballando no despacho pola mañán e de repente pois quedamos sin enerxía, salín ao balcón e resulta que, bueno, estaba toda o típico, non? Sales a ver se lle afectou a outros locales ou establecimientos e vimos que lle afectou a toda a calle 14. E, bueno, xa viste a xente por fora facendo preguntas, non? É como ver un episodio reciente tamén de corte de suministro que non tiña nada que ver con ni con estas dimensións, pois pensamos que sería pasaxeiro, como todo o mundo. 5 minutos, 10 minutos. Sí. E nada, pois que faz? Poñerte a mirar en internet a ver que pasaba, enteraste que é un apagón nacional e incluso con extensión a outros países europeos, non? Portugal, según parece Francia. Falamos de Italia. No, pero Francia parece ser que solo tuvo na parte que lle toca nas poblacións cercanas aos Pirineos. Ao final concretouse as zonas, porque eles cortaron, parece ser que cortaron o efecto rebote e o efecto contagio, mellor dito, e entonces conseguiron parar ese apagón, vale? E logo despois, ao principio parece ser que nos perjudicaron e logo despois sí que nos axudaron a restablecer, digamos que a inyectar energía na red para que se iniciara outra vez. Eso é a última información que escoitei de algúns expertos por aí. No momento a información está... Pero vamos, digamos que o chamativo é, con independencia das complicacións que tuvera, e que logo quero que acabe de contalas, que desde as 12:30 da mañán, que cando se produce o apagón, hasta as 6 da tarde non hai comparecencia do presidente, do goberno, e logo ás 11 da noite tamén, pero que non acabo de decir nada. Sí. Bueno, eu creo que aquí a primeira que teria que dicir algo é a presidenta de Red Eléctrica Española, non? Sí, claro. Eu creo que debería ser a primeira, hasta agora eu non escoitei. Exministra do Partido Socialista. Pois eu de momento non escoitei, non sei se a estas horas xa fixo algunha manifestación pública, pero que creo que a primeira persoa que debería seguir a palestra explicando isto sería ela. Tranquilidad, pasa esto, respondemos esto. Efectivamente. Había algún comunicado de Red Eléctrica, pero pouco máis. Sí, me refiro, eu creo que hai certo ocultismo coas causas ou motivos que produxo este apagón, que se desvelarán, me imagino nas próximas horas. Ou queremos pensar que así será. Claro, pero vostede, como ademais, como abogado, como experto en dereito, sabe que o da culpa paga, non? O da culpa paga, sí. Entón, a culpa non é... Sí. Ou pagan as compañías de seguros unha vez que quede aclarado cal foi o motivo. Entón, a compañía supoño que non carrá a culpa, non? Moi probablemente, porque esa suele ser a regla xeral. E o apagón, digamos que é informativo non só desde o punto de vista de comunicación, sino desde o punto de vista que se caen as telecomunicacións, empezan a fallar os teléfonos, empezan a fallar as líneas, a eso da media tarde. Efectivamente, o sea, quedamos... E aí sí que hai un vacío. Sí, totalmente. Me refiro avanzado o tempo, pois ao final perdeuse a comunicación por WhatsApp, por teléfono, incluso. Eu puxeme precisamente en contacto ou intentaba poñerme en contacto con meus pais, xente maior, e tampouco tuve que ir en persona hasta a súa casa para ver, efectivamente, para ver como estaban. Bueno, a verdade é que se converteu todo nun caos, nunha incertidumbre, bueno, pundeu o pánico incluso en certas partes da poboación, non? Sí. Porque, según parece, pues, incluso hubo acopio de radios, de pilas, de auga, linterna, auga e papel higiénico. Efectivamente. E conservas, latas. O de sempre. Entonces, bueno, a verdade é que foi unha situación alarmante e preocupante, ou polo menos, a parte das bromas que se facían mentras estuveron os grupos abertos, pero eu considero unha situación moi grave. Moi seria. E que non haxa explicacións a estas horas cando estamos grabando esta entrevista, que é a media tarde deste martes, sí que preocupa. Por eso eu falo do ocultismo por parte das autoridades competentes, ¿no? Neste caso, o Goberno de España. Claro. Empezando, como dixen, pola presidenta da Red Eléctrica. Entonces, bueno, a ver si avanzadas as horas, pois nos dan unha explicación. Por lo menos para a nosa tranquilidade. E que non houbera comunicación co líder da oposición, co señor Alberto Feijóo. Núñez Feijóo, vamos.
Pois eso non o coñecía, cando o Pois lógico... o Xeo denunciou durante toda a mañán que non había habido, pues, que había habido intentos pero de Feijóo hacia o presidente, e logo o presidente parece ser que hacia non sei quen, pero que non había habido ni unha... Bueno, pero bueno, eso é... Que non se habían nin falado. É a tónica nas situacións de crisis deste goberno de España, que se producen este tipo de episodios de pouca comunicación co líder da oposición. Que imaxen nos... o Sanxenxo e o Grove, estamos na capital do turismo de Galicia. Que imaxen levamos para fora ou transmite para fora unha situación deste tipo, onde todavía hoxe ás 3 da tarde as televisións a nivel estatal estaban falando de que estacións de tren en Madrid ou en Barcelona estaban colapsadas de xente que todavía non había podido coller o tren para salir e que estaban aí tirados. Bueno, pues eu insisto en que, o sea, a explicación ten que ser a explicación desde o goberno central. Me refiero, nós se gobernamos entidades locales ou mesmo comunidades autónomas, me refiro que non temos, digamos, non legitimación, senón información suficiente para aclararlle á poboación exactamente que aconteceu neste caso, non? E a imaxen que podemos dar, bueno, a imaxen, eu falo en xeral, a imaxen sí, claro, de España, con un goberno que mantén, digamos, na inopia a súa poboación, desde logo, deixa moito que desexar. Non sei o que fixeron Portugal e o que fixo Francia a estas alturas. Non sei se é certo que tamén Italia estuvo afectada, a Alemania, falaban de Finlandia. Eu leín, mentre hubo comunicación, algunha información, pero, bueno, me refiro ao modus operandi de Pedro Sánchez, caracterízase por esa forma peculiar que ten de ter informados aos seus cidadanos. En fin, hubo que volver, o único medio de comunicación durante a noite eran a radio a través de aparatos ou no coche, ou con pilas, porque o resto... Efectivamente. Caput. Eu me dediquín a dar unhas cantas voltas no coche, tanto para cargar o móvil como para escoitar a radio. Bueno, a única forma de estar comunicados ou informados do que estaba acontecendo, non, nesas horas. Así foi. O coche non era eléctrico, non? non, precisamente non era eléctrica. E tiña algo de gasolina ou de gasóleo, non? Tiña. Porque tamén... Non hubo máis remedio. Tamén hubo problemas nas gasolineras, claro. Sí, bueno, isto afectou a todos os sectores, non? E hoxe o alcalde decía que estaban sen agua, no Grove. Eso é o que xe iba a dicir, porque me desperto sin agua na casa. Despois de estar todo o día, prácticamente 24 horas sin luz, pois eu que vivo na zona de Reboredo, pois nos encontramos sin agua. E resulta que, bueno, que o depósito de San Vicente pois estaba a cero. E, bueno, me refiro que aí non llevamos a botar a culpa hoxe por este problema puntual o alcalde, pero, bueno, hai unha falta de previsión porque é un problema acuciante que sufrimos os veciños do Grove, concretamente agora que eu son de Reboredo, son veciño de Reboredo, que se repite cada verán, e mesmo en Semana Santa, porque non se están tomando as medidas axeitadas para paliar este problema que xa se está convertindo en endémico no Grove desde fai moitísimos anos. Efectivamente, non tiñamos agua, a estas horas non tiñamos agua, ou tiñamos un chiño de agua. Estas horas son as 6:15 da tarde. Bueno, pois, fai unha hora e media ou dúas aproximadamente, non había prácticamente agua na casa. Empezaba a verse un fiiño, pero ás 8 da mañán non tiñamos unha gota de agua na casa. E vaya lío, non? Porque, ainda que isto non é campaña, non estamos no mes de agosto, pero hai moitos turistas no Grove. Sí. E moitos veciños vivindo no Grove, aparte deso, non? Pero, bueno, como viña dicindo, hai un problema, sempre houve no Grove, e hasta o momento elevamos... O Partido Socialista leva gobernando vai facer 16 anos, ainda que un período intermedio co Partido Popular, como ben sabedes, e nunca afrontou este tema con arroxo e seriedade. E vamos a seguir así ano tras ano se non se toman medidas drásticas. Isto xa estamos no Grove, entramos no Grove. Que está pasando no Grove nos últimos tempos? Inseguridade ciudadana,
como se está plantexando esta situación de falta de previsión para a Policía Local e os membros da Policía Local, non? Hombre, non só eso, a ver, aquí desgraciadamente estamos sufrindo unha parálise do goberno local en moitos ámbitos da política. O último, pois, é na política de seguridade ciudadana. Como ben saleu na prensa, tivemos unha oleada de roubos nas últimas fechas que ha dependido en gran medida a falta de dotación policial que temos no Grove, que o vimos reclamando desde fai anos para que se dote de máis persoal, de máis axentes de policía local, e o alcalde pois parece que non atende a razóns e non fai os trámites necesarios para a contratación de persoal. Co cal estamos nese círculo vicioso e agora, según parece, se decide, ou di que xa se puxo en contacto coa Escola Galega de Seguridade da Estrada para que nos doten con máis axentes. Bueno, a buenas horas mangas verdes, verdad? Sí, pero isto non é ir ao supermercado. Efectivamente, xa está anunciando que va a tardar meses, pero o que tens que facer é moito antes. Claro. En vista de que levamos anos con este déficit de xentes... Necesita formación, necesita efectivamente, isto hai que facelo con tempo. Claro. Non poñerse agora a última hora, poñerse as pilas e todo a correr, e poñerse agora a contratar persoal que, como el ben sabe, vai a tardar moito en chegar ao Grove. Isto é un aspecto máis das políticas que está levando o PSOE no Grove. E, bueno, a min, sinceramente, cóstame deslindar a miña condición de agora falar contigo nesta entrevista, cóstame deslindar a condición de político, representante de un partido político, da condición de veciño do Grove que está a sufrir, como o resto dos veciños, esta mala xestión dos servicios públicos. E o último máis rechamante, pois efectivamente, esta inseguridade ciudadana que nos reinou durante estes últimos meses, ou durante estes últimos días, con máis casos de roubos, amén do vandalismo, o daño ao patrimonio público, ao patrimonio privado, etc. O sea, que estamos convertindo-nos nunha cidade sin lei e dando unha malísima imaxen fora do Grove, non? Fora das nosas fronteiras. Claro. Cantos membros de Policía Local ten o Concello? Que a mí me consta actualmente ten 8. 7 ou 8. 7 ou 8, que claro, bueno. Pero 7 ou 8, pero calquera baixa os turnos. Efectivamente. Entonces, claro. Quedamos en precario. Claro, e os descansos, e as historias, e os fins de semana, e os bueno, festivos, que co pouco... e os servicios que prestan, porque non é só vixiancia, sino que un policía municipal, un funcionario, presta moitos servicios de asistencia e de axuda aos veciños. Efectivamente, porque eso é outra cuenta pendiente que teñen, e, bueno, o alcalde como máxima autoridade debería ser o que organice el, xunto evidentemente, co Concelleiro de Seguridade Ciudadana, os turnos, polo menos, mentras non veña máis personal, polo menos organizar un cuadrante correcto para que, como mínimo, se cumplan certas horas, sobre todo nas horas nocturnas. Sí, claro, pero é que xa non saben a máis de 2. Non, é que é prácticamente imposible. E os descansos? Que habría que facer maxia prácticamente para intentar paliar esta situación. É sin personal, evidentemente, é imposible. E isto que, por aforro económico ou por deixadez ou por... A ver, aforro económico. Partamos da base, Antonio, de que non temos un presupuesto, o que temos prorrogado desde o ano 2022. Me refiero, sin presupuesto non se pode falar de previsión económica. Podemos falar de provisión puntual de cartos, pero non de previsión económica. Hai que empezar por un presupuesto. Pero este é un servicio... É un servicio esencial. Digo eu. É un servicio esencial. Entonces, eu creo que o problema, sinceramente, non é un problema de cartos. É un problema, simplemente, de voluntade política e de coller o toro polos cornos, basicamente. Estamos ás portas da campaña, pasou a Semana Santa, que abre un pouco o verán e a campaña turística de verán. Como están as playas, como están os paseos, as sendas, o mantemento,
Bueno, pois creo que esta pregunta me fixaste na anterior. Sí. Na anterior entrevista. Veu vostede o pasado 2 de abril do ano pasado, 24. Bueno, pois a resposta vai a ser a mesma que demos fai un ano. Temos que recordar. Pois falta de Pero para a previsión. audiencia, non para No, a xa, audiencia. evidentemente, hai que recordarlo porque é necesario recordarlo, porque se non recordamos, pois vamos, queda no olvido, evidentemente. Entonces, pois, como sempre, a política de deixadez, de falta de previsión, como sempre, pois nada. Me imagino que teremos socorristas cando este avanzado o verán, me imagino que empezarán as tarefas de limpeza, sobre todo na parroquia de San Vicente, que só limpan en agosto, pois empezarán en agosto a limpar a parroquia de San Vicente para lavar un pouco a nosa imaxe. Pero, insisto, a situación daquela, creo que usín a frase nada nuevo bajo el sol, e ao logo repetir, me refiero que entraron nunha dinámica este goberno de deixadez, parece que están gobernando en piloto automático, dando muestras dun proxecto totalmente esgotado, totalmente, vamos, que estamos ahora mismo no Grove nunha situación moi crítica. Estamos prácticamente ao 50% da legislatura. Nos quedan 2 aniños, en maio do 27 hai eleccións municipais. Me gustaría que fixera un pequeno balance destos 2 anos. Unha pequena idea para os veciños do Grove e que o resto da audiencia, os de Noia ou os de Pontevedra, lle entendamos. Que se fixo nestes 2 anos? Bueno, pois, de facerse, como digo, pouco. O Pexón como está? O Pexón, que é unha cuenta pendiente de fai moitísimos anos e que non foron quen o goberno local do Grove de aprobalo, pois parece ser que esta vez pode ser aprobado, pero bueno, os retrasos se deberon fundamentalmente a unha serie de defectos que non se detectaron polo equipo redactor. Foi a Xunta, volveu de volta, como vostedes ben saben, e tuvemos que celebrar outro pleno extraordinario para a súa aprobación, na que, por certo, nos abstuvemos porque non estábamos non de acordo con que se aprobase o Pexón, e non tampouco promovíamos unha nova exposición pública, conscientes de que eso iba a retrasar a aprobación do Pexón, senón o que non podíamos nos bendecir nin comulgar con elo era con que non se tuvera informada a ciudadanía durante todos estes meses ou anos pasados, na que hubo unha serie de trámites, unha serie de informes da Xunta de Galicia, unha serie de modificacións do Pexón que non se publicitaron nin na base, nin tampouco nin nas redes sociales, nin tampouco na página web do Concello. O sea que, ao final, a xente non foi consciente nin conocedora dos cambios que se fixeron moitos no plan de ordenación xeral municipal do Grove. Entonces, nos abstuvemos porque non podíamos... O lío que se montou na campaña electoral de fai, canto, 10 anos, non? Cando gobernaba Miguel Pérez. Sí, señor. Hai 10 anos. Aproximadamente, creo que foi no 2015, que foi cando ganou as eleccións outra vez o PSOE. Correcto. 10 anos. Pois pasaron 10 anos e o Pexón era motivo, e foi motivo, posiblemente da perda de alcaldía do Partido Popular no Grove. Básicamente, sí. E 10 anos despois estamos onde estábamos. Pois estamos onde estábamos, sin avances, parece que agora, insisto, sí, que parece que vai, pero estando aletargado e metido nun caixón durante todo este tempo para evitar a conflictividade social, a impopularidade que a veces acarrexa aprobar un Pexón, non? Porque, bueno, a a única ferramenta de futuro. Efectivamente, hai que ser arriesgado en política. Miguel Ángel Pérez, pois, foi arriesgado, Pepe foi arriesgado, pois, costoulle a alcaldía, por lo menos, parece que de forma evidente. E no resto, decía que non temos orzamentos, como temos as parroquias, como temos o resto de servicios, como temos o convenio, como está o convenio coa Illa da Toxa e
que a Illa da Toxa eu creo que xe é público de que está perdendo puntos no ranking de Champions League, que sempre foi a Toxa, non? E con unha desas parálisis da que falaba antes, pois tamén se transmiten no tema da política turística, non? Na que o alcalde do Grove se centra na festa do marisco, e non hai nada máis que a festa do marisco, se desechan, se desbotan proxectos de iniciativa privada moi arriesgados e moi valentes, como foi os concertos de Son do Mar, que tuveron que ir para Cambados, por un puro capricho do alcalde, porque ten unha xenreira personal cos organizadores, e outras iniciativas privadas que non calan no Grove porque o alcalde non quere. Bueno, respecto a Toxa, evidentemente a Toxa perdeu moito valor cando se perdeu o tiro de pichón daquela, non? Cando era o gran hotel, e agora, pois bueno, me refero, están realmente... Pero o convenio de mantenimento, eu creo que lle falta... Non existe un convenio de mantenimento. O que hai, vamos a ver, as condicións dese convenio, polo menos a oposición, os partidos da oposición, que non me gusta o término oposición nunca, me refero, non somos coñecedores dese convenio. En todo caso, nós, o día que cheguemos ao goberno, o que vamos a insistir moitísimo é nunha colaboración moi estreita co que é a comunidade de propietarios da Toxa, e nunca habría que descartar que a Illa da Toxa, sea algún día recepcionada polo Concello. Por ao fin e ao cabo, todos os viales son de uso público, os parques son de uso público, etcétera. Co cal, creo que o futuro vai a ser o de a recepción da Illa da Toxa por parte do Concello de Grove. Integración de todo, claro. Efectivamente. A Toxa non é un barrio máis. A Toxa é un emblema do Grove, e se conoce o municipio do Grove moitas veces é polo nombre da Toxa. E moito de Galicia. Efectivamente. E moito de Galicia a nivel internacional. Hai acaba de publicar o Faro de Vigo, publica unha entrevista co señor Bea de que vai volver á política para o ano 27. Non sei como, pero ademais fai moita crítica da que vostede acaba de facer sobre a xestión municipal de... É que, a ver, é tan evidente as eivas que temos no Grove que é lógico que prácticamente todos digamos o mismo, non? Que o di tamén a ciudadanía. Pero en eso coincidimos moitos. Pois nada, benvido, inda que eu non son partidario das segundas partes. Eu creo que Freddy, co que teño unha relación personal estreita, incluso de amistad, o valoro moito. Me refiro que o seu tempo xa pasou. Eu creo que podría ser un bo concelleiro de deportes. Bueno, como están o resto de buques insignias de o Grove? Nos quedan moi pouquiños minutos. Non sei se o Museo da Salga das Moreiras, non sei como está o tema do comercio, incluso da asociación en Grove, si esta nova asociación agora, non sei se isto axuda políticamente ou desde o punto de vista turístico ou non. Non sei que... Me gustaría que fixera un pouco de balance por aí. A aposta do Partido Popular, que eu encabezo no Grove, pois é unha aposta por un apoio ao comercio local, totalmente, na que o goberno parece que non é consciente dos problemas que está sufrindo o comercio de proximidade. E nós, o día que gobernemos, dende logo vamos a afrontar ese tema, porque consideramos que un pobo sin comercio de proximidade é un pobo sin vida. Entonces, nós vamos a poñer toda a carne no asador para apoiar ao comercio local con iniciativas varias, que poden ser desde o apoio económico hasta incluso algunha rebaixa en algún tipo de tributo local. E o resto de turismo, decía vostede que non hai campaña, non? É todo marisco e fora do marisco non hai nada. Como che dixen antes, me refiro aos proxectos que se queren presentar, como foi Pinchano Grove, pois
que supuxo un pulso de desestacionalización respecto ao turismo, pois non encontrou apoio do goberno, e de feito este ano xa non se celebrou, cando en anos anteriores tuvera moito éxito e repercutira moito na restauración do Grove. Señor Leiva, foixenos o tempo, pero ten un minuto para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei, ou mandarle unha mensaxe aos veciños do Grove. Pois nada, que vamos a ver, mentras hai vida e esperanza, non quero enviar mensaxes negativos, pero eu creo que eu son do lema de que a política cámbiase cando cambian os políticos, e nós estamos por cambiar os políticos para que se poida cambiar a política no Grove. Señor Leiva, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Pois moitas gracias pola invitación. Boas noites a todos. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Pablo Leiva, portavoz do Partido Popular no Concello do Grove, con Mar Rodríguez, vocal de Clúster Turismo de Galicia e, lóxicamente, directora de T-Travel, e con Ricardo Suárez, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Noia. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Boa semana, gracias e saludos. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.